informacións, parece que mellora e que está recuperándose favorablemente. Así é, tremenda esta historia, pero desde logo esa é precisamente a boa noticia de todo este caso, que parece que non se teme pola vida desta muller. Mentres, o presunto autor xa foi detido polas autoridades, está á espera de pasar nas próximas horas a disposición xudicial. Segundo nos confirman fontes oficiais, parece que tanto o presunto autor como as vítimas tiveran unha discusión previa nun local de ocio nocturno e tamén desafinzas previas a todo este caso que acabou da peor maneira posible. Xa chegámonos ata ali, ata Redondela, onde ocorreu todo, para saber máis datos sobre o sucedido. Xusto foi aquí. Este é o lugar dos feitos, en pleno centro de Redondela, onde se produciu esta pelexa entre dous mariñeiros que acabou da peor forma posible. Un falecido que recibiu varios apuñalamentos preto do corazón e no pescozo, e a súa parella, que ela si sobreviviu, pero tivo que ser operada de urxencia xa que estaba ferida grave. Los dos eran bastante agresivos, la verdad. Joder, que me jodiste el mallazo, que tal, que tú me vale. Pero yo no entiendo cómo puede llegar la cosa a llegar así tan fuerte, ¿no? Algúns din que se roubaban aparellos. A ti constante de que... Sí, joder. Roubábanse aparellos entre eles, entre os dous? Bueno, a ver, yo qué sé. E incluso falan dunha rencilla que hubo aí co can dun, que un envelenou o can. Bien, que uno le mató al perro al otro, un día te mato, que tal, y bueno, pues también, a ver, de la pareja. Ela tivo que ser operada de urxencia. Se me tira adelante, a lo mejor, yo no sé cómo fue el navajazo, si fue intencionado o hacia ella, ¿no? Pero es normal que se me tire adelante. Un shock que isto non suele pasar. Aparte, conocidos, rapaces que se conocen, claro. E aparte da edade de teus fillos e tal, pensas así e fastidia. Se recibe una llamada en conforme hay una reyerta entre varias personas y que al parecer al menos dos de ellas resultaron apuñaladas. A la llegada de los efectivos policiales ya encuentran que una de las personas que se encuentra en un estado crítico, después de intentar maniobras de RCP con una de ellas, resulta fallecida. O homicidio produciuse ás 2 desta madrugada e foi xusto unha hora máis tarde cando a Policía Nacional detivo ao presunto agresor no seu propio domicilio. Pero que pasou? Pois parece ser que antes desta pelexa entre eles xa discutiran nun local de ocio nocturno. Os veciños contan que os problemas vían de anos atrás. Vostede é mariñeiro daqui, non? Desde antes de toda a vida? Sí, de toda a vida, sí. E coñecía, non sei se ao falecido ou ao presunto agresor? Toda a vida. Coñecías os dous? O máis o que morreu. Como era ese rapaz? Moi problemático. Sí. Moi problemático. Si xa empezou cun can. Un día encoljaron o can, matou o can e encolgollo aí na caseta dele, andaba non... O sea, matou o can o presunto agresor ao falecido? Sí, ao fallecido. O falecido como era el? Parece que ainda era pior que eu. Sí. Eran os dous malísimos. Bastante bo rapaz, traballador e todo. O que pasa que son chavales que quentanse un pouquiño e despois perden un pouquiño, tanto un como outro, tanto o Berto como el. Entre eles estaban sempre, iban a redes, un picaba as boias, outro andaban así, pero iso é rellatado do mariñeiro que temos todos nós, E o chaval dixenlle a el, José, non te fagas iso, olvídate de todo iso. A vida está un pouco triste, claro, porque son cousas que queres ou non queres, é unha desgracia, moi grande, moi grande. Bueno, atentos a isto porque as últimas 24 horas foron tráxicas nas estradas galegas. 4 persoas faleceron por accidentes de tráfico. Mirade, imos a facer un repaso, imos a contarvos o que pasou. Onte ao redor das 7 da tarde, aí no lugar de Vilela, en Carballo, un home de 78 anos perdía a vida mentres conducía o seu trator. Este home ia co seu trator pola estrada, tentou facer un xiro para entrar no seu domicilio e foi no momento no que chocou